A praza de Fefiñáns libre de coches. Esta é a estampa da que os visitantes e veciños de Cambados poderán desfrutar un pouco máis. O Concello decidiu prolongar ata finais de setembro a peonalización temporal. Pues vamos a prolongar case un mes máis. A medida funcionou perfectamente durante os meses de xullo e agosto, se reordenou o tráfico en todo a praza de Fefiñáns e no seu entorno e a verdade é que non tivemos ninguna incidencia, ningún percance. O goberno local tomou esta decisión por motivos de seguridade, pero para os turistas a ausencia de tráfico anima a gozar dun entorno privilexiado. Cuanto menos coche, mejor. Y así puedes ir andando más cómodo con el niño. Yo creo que está bien. La verdad es que se está a gusto paseando por aquí. Nosotros vivimos en Alcalá, es excepción patrimonio de la humanidad, y desgraciadamente hubo un alcalde que lo puso peatonal y otro lo quitó. Yo estoy a favor de que sean peatonales. Yo creo que es mejor para poder ver la plaza y esto como es, pues mejor sin coches. Cuando es un casco así antiguo, lo suyo es que sea peatonal. Casi se respeta todo más, claro. A visión dos turistas queda clara, pero que opinan os cambadeses? Como sempre, posturas para todos os gustos, aínda que moitos xa valoran a comodidade e seguridade que concede esta medida. Xogan aí cas criaturiñas, están de maravilla. Eles poden tomar algo e os meniños están por aí a xogar, pero non a todo o mundo lle gusta. Porque a lo mejor no les resulta muy bien para los negocios para o negocio, vaya. Os de aquí e os de fora que veñen para desfrutar do pobo, que poidan transitar por el con nenos ou con maiores amplamente. Dende o Concello non son alleos a este sentir e a idea é que a praza poida pecharse o tráfico en datas sinaladas ou pontes festivas. Tamén ampliar o período peonil no 2019. No inverno pois genera moito máis rechazo e no inverno vai estar aberto ao tráfico. Pero para o ano que ven, sucesivamente, pois é moi probable que o ano que ven, pois en vez de 3 meses como estivo cerrado ao tráfico este ano, pois é moi probable que este 4 ou 5 meses, habrá que ir vendo, analizando. A pesares deste éxito coa fin da tempada turística, Fefiñáns volverá a abrir o tráfico e que o Concello aínda non ve a peonalización permanente como algo próximo.